Como cada ano, a expectación é máxima coa chegada do Nadal e a estrea do Belén de Valga. Os 32 membros da Asociación Amigos do Belén de Valga non deixan de innovar e cada ano sorprenden con novas pezas e representacións da situación actual. Este ano, a súa imaginación e destreza engadiron unha vertente solidaria, xa que a asociación realizou o domingo 12 unha tómbola para doar os beneficios aos afectados polo volcán da Palma. Sí, temos unha tómbola que fixémolo o domingo día 12, agora, como ainda nos sobraron, a xente colaborou moitísimo, as casas comerciales, xente particulares e todo, para recaudar fondos para a Palma, para o volcán, para os danificados. Pois a partir das 4 da tarde pois celebramos aquí unha tómbola e os cartos todos recaudados pois xa van hasta lá. O domingo xa se recaudaron casi 5.000 euros. Na tómbola sorteáronse os agasallos cedidos por asociacións e veciños. O gran apoio da iniciativa fai que a asociación vai a realizar outra tómbola. O día 19 volvemos a facer outra, volvemos a repetir para acabar os regalos que a xente dou, claro, porque non contábamos con que ter tantísimos regalos, contábamos acabar no día, pero non foi-nos imposible. Precisamente, o volcán da Palma é unha das grandes novidades do Belén de Valga deste ano. Un dos acontecimientos máis grandes que ainda está ocorrindo é o do volcán, despois tamén os dos Xogos Olímpicos, así outros movimentos que hai por aí, desde a salida dos presos do proceso e esas cousas. A actualidade toda, máis ou menos, que hubo. Tampouco falta humor coa clase política ou coa suba da factura da luz. Home, de política podemos encontrar a salida de Trump, a salida do proceso, bueno, tamén está aí a selección española en patinete tamén, salindo, como Luis Enrique. Os políticos máis ou menos están todos, está Feijóo vacunándose, os políticos aí prácticamente están. Repite, ao igual que o ano pasado, toda a actualidade derivada da pandemia como as vacinacións ou as PCRs. O Belén estará aberto ao público de forma gratuita nas vindeiras semanas. Os horarios serán de luns a sábado pola tarde e os domingos pola mañá.